quedar fora. Claro. Cando o traballo remate vai ser dabondo, vai a conter dabondo a información para que os datos que saian daqui senten un antes e un despois da actuación deste estudio. Nos ao final é o que queremos. E, como sempre dicimos desde a Diputación, este documento, no seu momento cando este pechado, trasladaremos a Xunta de Galicia. A pesar de que consideramos que é a súa obriga, nós sempre dixemos que traballamos para os veciños deste país e a nosa competencia, que é a nosa propia Diputación. Pero este documento, igual que o estudio de igualdade, serán trasladados cando estén finiquitados á Xunta de Galicia para que tamén o utilice, porque o importante, eu creo que unha das cousas que máis resaltou Manuel é estamos en disposición de escoitar. Moitas veces, cando se sacan líneas de subvencións ou de axudas, o que acabas comprobando é que hai unha distorsión da información. Temos que escoitarnos, compartir esa información, porque por moi ben que intentemos facer desde as administracións, se non temos en consideración a opinión e a realidade que os agentes sociais do territorio coñecen bastante mellor que as propias administracións, pois as ferramentas non serán útiles. Como dixo Ángela, o obxecto desta rolda é presentarvos o Plan de Acción de Servicios Sociais da Provincia da Coruña. O título do proxecto é Rede de Concellos para o Benestar, porque é unha das finalidades do proxecto, poder detectar aquelas necesidades sociais nos concellos da provincia e poder crear unha rede de traballo de cooperación. Este é un contrato, este traballo necesitou o requirir da asistencia técnica dunha empresa, que neste caso é Novagurs Consulting. Está Manuel Pérez en representación de empresa, pero tamén Vanessa de la Fuente, que é unha das socias da cooperativa. Se adxudicou en decembro de 2017, a finais, e levamos traballando desde comezos de xaneiro, un pouco no que é o deseño da imaxe corporativa do proxecto e tamén na definición dos axentes que van a participar e na metodoloxía. A finalidade do proxecto, tal como dixo Ángela, é coñecer un pouco a realidade social, tanto a nivel asociativo como a nivel público, dos servicios sociais na provincia. E para iso, nos vamos a centrar en analizar tanto estadísticamente como a estructura, os equipamentos, as prestacións que se prestan a nivel municipal e asociativo.